María, teño este libro na man e eh, o ler dame por cantar. Pues Dirías ti, porque dalle. tal, a pues empezaría Son pipilans, trun pipilotan A son Son pues, pipilans, trun pues, Si sí, pues, se nos desa son eu eh? O que pasa que, bueno, está ben Unha segunda parte, porque eh, Calandraca vai publicar Todo que pipi medias longas en tres volumes. O primeiro saiu hai uns meses, este é o segundo, que Pipi Medias Longas en Barca, e máis adiante, en dos meses, saíra un terceiro. Non? Neste caso, digamos que a parte do medio, Pipi... O de Pipi en Barca é porque Pipi vai marchar de Vila Penela. Uh -huh. Entón, bueno, hai unha despedida, e, bueno, hai varias cousas, ten que ir preparando esa, esa marcha, non? Pero no último momento ela embarca pero pasa algo. Pero non poder máis, porque... Pero o, pero o que pasa non o sabemos hasta a terceira algo sabemos, entrega. Algo sabemos, pero vale, bueno, Pero hai que, le, hai que, que leerlo, le efectivamente. Para recordar todas as aventuras. Sobre todo porque, ademais, bueno, eh, a autora... de eh, Pipi foi escrito no, foi publicado en 1945. A autora escribe unha para a súa filla, que estaba convalecente, e a autora foi eh, unha das das pioneiras en, nas defensa dos dereitos da infancia e das mulleres, da igualdade, da non violencia, e de feito esta obra está traducida a moitas linguas, non? Eh? Sí, porque no. e ela levou moitos premios. Ademais é unha nena a protagonista de todas estas aventuras. É unha aventuras nena que, bueno, algunhas veces con é mono, eh, si, sí. Al algúnas veces é demasiado libre a rapaz, quero decir, bueno, porque si, sí, sí, porque <laughs> fai o que, que lle ten... dá gana, fai o que, que, que lle dá gana. Baixo que de vivir só tampouco é, eh... pero bueno. Bueno, pero xa tamén eh, tamén sempre nos di por que vive sola, o que lle pasa, e, tal. pero bueno. Sí, bueno certo. Eu creo que que todos na, todos El recordamos a serie, si sí, todos recordamos las... a serie de sí, televisión, también. pero creo que que está ben que que podamos e Sobre todo en galego. Así que vamos a recomendar para para todos, porque ainda que si sempre decimos o sí, mesmo, a ver, a ver, a ver, a ver son historias, historias curtas, cortas, pero bueno, sete a partir de 7 anos, pois que... Pues, que coñezan a Pipi medias longas e que non perdan a segunda entrega, porque seguro que despois de esta Queremos eh, que, que, que aparezca como tercera, tercera como remata, sí, a ver qué pasa. Pues ya saben, eh, recomendamos a Pipi.